Esta tarde los diputados autonómicos del Partido Popular, Rosendo Luis Fernández y Miguel Santalices, acompañados por Miguel Abad, ex delegado de Sanidad de Ourense, acudieron al hospital de Piñor para cumplir el compromiso adquirido en el mes de junio, tras las afirmaciones del PSOE sobre el posible cierre del hospital. Ahora piden a los socialistas que se disculpen ante la sociedad ourensana. Que diante das afirmacións, acusacións e incluso recollida de firmas das rúas de Ourense de que o hospital de Piñor, o que temos ao noso carón, iba a pechar e incluso que se iba a privatizar, nós viñemos aquí, Miguel Santalices e Miguel Abad, e nos comprometemos que o 1 de outubro íbamos a dar fe de que este hospital o que se iba a remozar, se iba a poñer como un hospital novo e que iba a seguir atendendo aos pacientes de Ourense como seguía atendendo hasta entón. Polo tanto, o compromiso está feito, o 1 de outubro e o hospital está actuando ao seu pleno rendemento. Como sempre digo, a demagoxia ten as pernas cortas e ten un corto recorrido. E eu non vou ocultar que na anterior legislatura, que eu era o portavoz da oposición, fixen denuncias sobre o sistema sanitario, denuncias que eran graves, pero en todo caso sempre documentadas. As denuncias hai que documentalas. Entonces eu que lle pido á oposición que todas aquelas denuncias que el considere consideren que deben de facer, que os documenten, que non fagan como fixeron co hospital de Piñor, de que isto iba a pecharse, que isto iba a privatizarse. No, eso hai que documentalo.